listos para saltar o castelo? Lume! Isto é Saltiño. É como unha guerra cos guerreiros de asalto para saltar o castillo, pero para os nenos pequenos. Tirando agua. Mollar a gente! Mollarse a pasarlo muy bien. O más pequeños o más mayores. Hai que saltar o castelo. Lume! Porque é unha tradición. Noitamos mollándonos. Ximos a saltar o castillo, imos darlle con todo. Non queda ninguén seco. Quen vaise mollar. A mí me encanta o Saltiño, porque me gusta mollarme inteira. E vou mollar a estas señoritas de aquí. Levamos un ariete para derrumbar a porta do castillo. Somos os primeiros en entrar ao castelo. Hai moitos nenos, rapaces e rapazas e tamén maiores que van vir a saltar o castelo con nós. Somos que facemos música para os rapaces, para que salten o castelo e por fin os irmandiños ganen esta batalla. Isto ven da xente do pobo, non? Dos irmandiños que se rebelan contra a nobreza e contra o poder. E entón agora todos xuntámonos outra vez para rememorar ese poder que tomamos para defender o noso. Aquí todos somos irmandiños, viñamos vestidos ou non, estamos todos a defender o que é a historia deste bonito castelo. Inaugurando o primer ano de Irmandiña, xa Punta Maneiras. É a primeira vez que veño. Puxemos uns brilliños, unha tiara e un vestido así un pouco larguillo, po día que fai. Hai que ser modernas. Que é unha das festas máis esperadas de todo o verán. Contaxiamos o espírito irmandiño. Somos os irmandiños que se rebelan contra o castillo. Somos de Cambeda, da parroquia de Cambeda. Vimos desfilando desde a iglesia hasta a plaza, con moita troula. Eu teño o pelo máis largo que este, o que pasa que decidín recortalo para a ocasión. Moi moderno. Eu son Mario Vaquerizo, modo medieval. O Mario Vaquerizo irmandiño. Ya no sé qué pensar, ni qué me quieren hacer. Esta patrulla de aliens canta acá. Hoxe eu tamén sou unha irmandiña máis e estou preparada para a toma do castelo de Vimianzo, pero iso sí, hai que ter en conta que antes hai que troular un pouco e dalo todo. E eu, así non podo ir, vou buscar unha arma co ataque. Ahora son as irmandades todas da costa, da terra de Soneira. Estamos celebrando un feito histórico. Que nos sintan, que nos escuiten, non? O espírito do irmandiño está moi vivo. Despois a noite temos arriba Tanxogueiras, temos festa, vamos, a barrera está pola mañá. Para abril, para maio, pro ano que ven, para a primavera, o meu amor ven, o meu amor ven, o meu amor ven. Tengo no pano la hucha, pano de todas las cores, rumbamba, con el aire me voy, mamá. Hola, somos Tanxugueiras e imos animar aquí os irmandiños antes da toma do castelo. Así que lume! Os irmandiños son troleiros por definición que para algo inventamos nosa festa. Pois agora, claro, estamos enchendo de enerxía que as Tanxugueiras para despois tirar con toda esta enerxía para poder derribar o castelo e acabar con todas as injustizas. Dixeronme que había unha revolta por aquí por Vimianzo, que había que tirar 4 paredes, pois viñamos pa aquí. Está todo avisado, está a funeraria, está o veterinario, non hai problema. Un pouco de troula antes, pero despois a saltar, Eu son a vizcondesa Dona Xoana de Castro, a jefa do Coterro, eu son a que mando aquí nestas terras. Eu son unha suposta heroína, unha das que toma a iniciativa de asaltar o castelo. Eu son unha carcereira. Parece que son moi mala e tal, pero vou sorprender ao pobo irmandiño. Eu son como a líder. Somos irmandiños e queremos
agora! Agora estamos a puntiño de subir arriba ao castelo para tomalo, tirar esa porta, acabar cos señores feudais, tomar o castelo e despois xa celebralo a todo meter aquí no campo da festa. Vamos a saltar o castelo!